Rianxo. Veñen un aplauso a xente que está aí na primeira fila. Vamos aí. Comeza o Recuncho Gamer Podcast de verán aquí desde a Praza Castelao de Rianxo no Rianxo Gaming. Día de verán pleno e cheo. Saúdos de Iago Gordillo, que vos está a falar agora. Moi boas, Lara, que tal? Moi boas. Iago encanta de sacarme da casa para facer o podcast, así que moi agradecida. Tamén hai que sacarme a min propiamente, así que xa agradecemos á organización de Rianxo Gaming por esta labor social que fai con nós, os streamers. Estamos, iso, nesta xornada do Rianxo Gaming, un dos eventos xa referencia do verán a nivel videoxogueiro de Galicia. Xa sabedes que aquí tedes, pois, non só este podcast que estamos tendo hoxe de Rianxo Gaming, Recuncho Gaming Podcast, senón que tamén tedes torneos, distintos postos con cousas relacionadas co videoxogo, e tamén tedes o broche, o peche do evento, que é o concerto con músicas de bandas sonoras de videoxogos, que eu xa estive ano pasado a dicir que é espectacular. Así que se estades vendo isto en diferido, o ano que ven tamén pillade anotada a data de aquí do Rianxo Gaming, que é un evento con moita forza, que está facendo sol pero vento a vez. Entón aquí a veces temos aquí elementos sonoros e demais. Tamén temos que agradecer a organización de Rianxo Gaming e tamén ao noso patrocinador de hoxe, que é a xente de Fibra Rianxo, que é unha tenda que os que estás aquí en Rianxo, aí aplauso aí a Fibra Rianxo, que ustedes xa que a tenda case listo para abrir o luns, tedelos aí en Rúa de Abaixo, número 34 non hai perda, aí facendo esquina, ben visible, ben bonita. E que tedes aí en Fibra Rianxo? Pois tedes en fibrarianxo.com toda a info, pero tedes, como gamer, o tema este de que estés xogando e que online funciona ben, eso é importante. É básico, sí. E se hai problemas, que teñes unha atención personalizada. Pois iso é o que te ofrece Fibra Rianxo, que cos seus servicios de Pizpireta Telecom, que tedes servicios de móvil e fibra a prezos bárbaros, e ademais tes esa cousa que ten atención customizada, personalizada. Non tes estes momentos de atención cliente que non sabes se estás de atención cliente ou estás en Spotify escutando música. Non, aquí unha atención ben personalizada. E logo tamén, se non che chega a wifi a tua zona, tes ou aquí wifi, que tamén esos puntos son co wifi máis que cubres os puntos onde a fibra non chegue. Así que agradecemos a Fibra Rianxo, e tamén logo falaremos un pouco máis ao peche das cousas que teñen, como eses repetidores. Cando non me chega aquí a Switch, non podo xogar a Mario Kart na cama, pois nada, pilles un repetidor en Fibra Rianxo. Damos un aplauso a xente de Fibra Rianxo que nos axuda hoxe. Se vos parece, hoxe imos falar aquí de verán estas cousas, así que temos aquí a playlist xa moi veranega, así que vamos comezar co primeiro tema e metémonos xa a remollo. Pois hoxe, aquí no Rianxo Gaming, no Recuncho Gamer Podcast edición de verán 2025, imos falar de praias e videoxogos. Veña aí, palmiñas. Así que hoxe imos falar desas praias que nos deixaron así ese momento refresco a través da pantalla. Vamos comezar con distintos tipos de praias, distintas clasificacións, porque se pode facer aquí un máster, un mestrado sobre o que son as praias en videoxogos. Porque isto, estivemoslo mirando, Lara, había como uns tropos, unhas cousas que se repiten. Efectivamente, bueno, porque os videoxogos xa teñen unha idade, xa dan para facer tropos. Atopamos que efectivamente había unha clasificación de como aparecen as praias nos videoxogos, que pode ser de varias formas distintas, pero había dous como que moi chamativos, que son moi recoñecibles. Sí, que un sería o que se chama tamén, este é un tropo aplicable tamén a outros medios audiovisuais, que é o episodio da praia, que, por exemplo, nun anime que de 13 capítulos sempre é un que acaba na praia. Nun capítulo, sen vir a conto, acaba na praia, ou un capítulo que eso, van de vacacións. Entón aquí nos videoxogos transmites un pouco como normalmente soe ser a primeira fase, que esa primeira fase que empezas aquí con praia, que aquí é todo alegría, todo tal, ou xa virá o malo, ou o que sexa, fastidiase. Entón vamos ir con algúns exemplos. Eu, sobre todo, hai unha época que é finais dos 90, principios dos 2000, que hai unhas praias, unhas cores que diste que maravilla. Entón, eu a primeira que me vem á cabeza
é a do Sonic Adventure, que é a primeira fase, xogo de Dreamcast saído no 98, que saída ca Dreamcast, que agora tamén o tedes en plataformas actuais. E iso, praia paradisíaco, con toques azuis moi chamativos, esa área ademais. Bueno, era, digamos que, aparte nese momento, tiñamos a Sonic que está un pouco de vacacións e a súa misión comeza aí cando ve que Tails ten un accidente co avión que acaba aí nunha zona da praia, que é unha praia longa, unha praia máis que lanzada, eu creo. Entón, pois iso, que comeza a misión na praia e despois se te vas por outros terreos que igual non son tan agradables de ver. E tamén en Sonic este é o primeiro xogo no que fai uso bastante diso, aínda que tamén hai un... Cando se refire a videoxogos, hai un termo que en inglés se usa que é o Palm Tree Beach, que fai referencia, bueno, Palm Tree Panic, que fai referencia precisamente a unha fase de Sonic, do Sonic CD, que era Palm Tree Panic a primeira fase, ainda que ese non era tan praia, pero foi o que deu o nome ao tropo, polo menos en inglés, e tirou por aí. Pero bueno, Sonic ten como 15 praias por aí tranquilamente, o sea que mínimo 2-3 bandeiras azuis ten Sonic, está aí refresado. Vos tamén, xente que estades hoxe por aquí, temos aquí un micro, así que logo abriremos ronda de que nos recomendedes aquí o propio TripAdvisor de praias por aquí. Vamos con outra, esta creo que tamén a teño aquí no radar, que é o Super Mario Sunshine, que é un xogo que xa puramente xa é vacacións. Que, bueno, andará cargando por aquí en un momento isto. Bueno, Super Mario Sunshine, coñece Super Mario Sunshine, xogo saído en GameCube, que ahora non carga aquí, bueno, lo miraremos. Que Super Mario Sunshine, cal é o concepto? Que temos a Mario, que chega á Illa del Fiño, Golfing Island, sí, e que chega aí de vacacións, pero logo, pois, digamos que ten un problema e ten que andar buscando, pois, digamos, bueno, hai como un doble de Mario, entón, digamos que as vacacións hai que tes líos como que che levan as maletas. É como é o equivalente a perder as maletas no aeroporto, o Super Mario Sunshine, pero sí que é unha fase que ten toda esa parte de bueno, todo moi paradisíaco tamén, todo moi ten esa camisa de Mario Casa Estrelas e demais, os soles, entón é como todos xogan como moi verán, entón ten varias praias por aí que son bastante chamativas. Ínonos a Mario, vouche ceder xa o relevótico co do Super Mario Land, co Super Mario Land 3, que aí está, bueno, Super Mario Land 3 tamén coñecido como no, digo, o do Wario Land, digo. O do Wario Land, sí, claro, temos un pouco desordeado isto, sí. Claro, mira, no Wario Land é un xogo eu xoguei na Game Boy, é o Super Mario Land 3, Wario Land 1, e chegas a unha illa moi particular que é a illa duns piratas, que son os piratas Azúcar Moreno. Toda a illa, todos os nomes dos localizacións da illa son referencias á comida e á cociña. E o primeiro sitio que chegas é a praia do arroz. A verdade é que é moi gracioso porque eso, aínda que a referencia está así moi divertida porque eso, todos os puntos son relacionados ca cociña, pois a praia do arroz é o primeiro sitio que chegas. Está moi ben, o que pasa que, bueno, cas limitacións da Game Boy tampouco podes ver unha referencia super paradisíaca, todo é verde ao final, pero a verdade é que é outra destas fases de praia que tamén me quedaron no recordo. Sí, hai inimigos concretos de praia tamén porque podemos un clásico son cangrexos, por exemplo, non sei que culpa teñen os cangrexos, pero sempre son como inimigo base de praia. Non sei se no Wario Land había algún por aí. Non, a verdade é que os inimigos repetíanse bastante ao largo de todo o xogo. Entón tampouco había aquí un moi específico da praia, pero en fin, xa o entorno pois era o que era. E bueno, estamos falando de momento xogos de praia, xogos de plataformas destos de saltar, tipo Mario, Sonic, ou, bueno, Wario, que ao final é casi Mario. E había unha moda tamén nos 90, que era o tema este das mascotas de marcas. Non sei se lembrades a Cool Spot. Vexo, hai unha cabeza por aí que de que sí. Espera, se me carga aquí o Cool Spot. Bueno, Cool Spot era unha mascota que basicamente era un punto que patrocinaba 7up. O 7up, a marca 7up tiña un redondo vermello e con iso fixeron un personaxe que era unha chapa vermella con
con lentes e demais, pero facía surf porque eran os 90, entón todo é molar, se non molas non tal. Entón tamén é un xogo que comeza eso, moi verán porque eso, botella de refresco aí en plena praia, e a primeira fase, pois eso, como as dunas de Corruedo máis ou menos, pero en versión grande porque é unha chapa miniatura. Entón iso tamén é unha fase que hai ali. Que hai que dicir que houve xogos de mascotas, houve xogos de Ronald McDonald, houve xogos de tamén de Fido Dido, que creo que foi a segunda mascota da bebida esta. Entón, bueno, que hai xogos de plataformas de marcas de todo nesta época 90 a principios do 2000, que é unha cousa tola. Pero non vai ser todo plataformas. Non, os xogos de rol tamén teñen as súas praias, por suposto. Unha das que primeiro pensamos para facer este podcast, por suposto, bueno, mente o Final Fantasy X, porque ao final, pola propia estructura do xogo, que basicamente estás nun mundo que está cheo de praias, porque todo o mundo son illas, o mundo son unha composición de illas pequeniñas, pois nas que vive a xente, ten un montón de zonas de praia e super paradisíacas. Por suposto, no principio, despois de que empezas unha gran cidade que é Zanarkand, despois chegas á illa de Besaid. A illa de Besaid é como super tropical, é como super paradisíaca, é un pouco donde se calma o xogo e donde comezas a aprender pois un pouco os controis, como funciona, e tamén a este novo mundo que chegas, que é moi descoñecido cando chegas por primeira vez. Pero todo o xogo en xeral ten eso, son todo illas, entonces ao final dá un lugar a que aparezcan moitas praias, pois tamén en Quilica ou outros puntos do mundo do xogo. Sí, logo queremos comentar porque no Final Fantasy non é todo praias. Hai outras que igual non volvo aquí a meterme os pés na auga que ven sin e alía. Bueno, tamén o Final Fantasy X, como te digo, Final Fantasy X-2 tamén e todo isto, pois tamén tiramos. Un que tamén é bastante parello, estamos falando do Final Fantasy X comezos do 2000, 2001, tamén seguindo un poquinho máis para diante, temos outra praia de inicio, tamén xogo de rol, que é o Kingdom Hearts, que comezaba nas Illas do Destino despois dunha pequena momento onírico así un pouco máis raro, e a verdade é que, bueno, tamén bastante estética, bastante parella, sendo un pouco máis cartoon a nivel xa gráfico pola proposta. Se sabedes, Kingdom Hearts, ese xogo que misturaba un pouco esa filosofía de xogos de Square Enix xa nese momento con personaxes Disney. Entón, pois eso, temos aí, neste caso é unha illa propia do xogo, non é unha illa inspirada en Disney directamente, senón que son personaxes do propio mundo do Kingdom Hearts nativos. Kingdom Hearts non... Non, eu escapei un pouco dese xogo. Non sei por qué, mira que xogos Final Fantasy, pero os Kingdom Hearts escapei deles, sí. Sí, no, o sea, a nivel de concepto ten moitas cousas semellantes cos Final Fantasy, quitando que daquela xa iba máis no ámbito do action RPG, que nos podía lembrar un pouco máis a combate tipo igual Zelda, por ir un pouco máis a referentes así máis coñecidos, pero tamén moi verán o comezo. Por aquí, o Kingdom Hearts eu creo que sí que tamén é un clásico. Ainda que logo en comentarios, que tamén nos deixaxedes por redes sociais en @recunchogamer, xa sabes que en @recunchogamer nos podedes seguir e ver máis contidos, pois tamén hai algunha praia un pouco máis tarde que non é tamén das boas. E se che parece, logo facemos ronda. Vamos ir con outras praias, aparte esta creo que tamén ao comezo, sí, pero esta é Praia Trauma, que é do Ghost of Tsushima. Sí, porque ao final eso é un tropo dun concepto de que as praias son zonas, son momentos nos xogos de descanso, relax ou incluso interrumpir a historia un pouco, onde descansan os protagonistas. Pero non sempre é así. E temos praias con traumas, nas que pasan cousas malas. E pasa, por exemplo, no Ghost of Tsushima, o comezo do xogo é a invasión dos mongois da illa de Tsushima. E a primeira gran batalla é na praia de Komoda. Nesa praia, aparte de que é un comezo super épico, pero é super traumático porque morren prácticamente todos os samurais da illa e quedas ti como Jin Sakai vivo para seguir adiante ca batalla. Pero é un episodio super épico, pero moi traumático, estás nunha zona de guerra, nunha praia, entón, pois eso, que non todos son palmeiras e cócteles, senón que nas praias, nos videoxogos, pois tamén pasan cousas malas. Bueno, como na vida real. Tristemente, bueno, non vamos a entrar ahora niso. Estou pensando, doutra que tamén de inicio que teño que marcada, pero que tamén é das de... non tan ben, no Hellblade 2, non sei se probaches que o Hellblade 2 é durísimo comezo tamén, que empezas aí... é un pouco...
cando en San Xoán, cando xa encenden todas as cachareras na praia, que é todo fume, dis. A ver se desta que se encende unha moi grande ao lado, tens que marchar por outro lado. Eu estuve vino en algún San Xoán en Coruña, disto de, parece que estou no Hellblade 2, ainda non se lanza o Hellblade 2, pero xa sabía que parece o Hellblade 2. Algún exemplo máis así, por citarlo máis rapidamente, teríamos isto xa non son o comezo, xa serían máis momentos un pouco máis destos de praias non tan veranito, que digamos, sería o Blasphemous tamén. Hai unha zona por aí indo para baixo no mapa que hai como unhas praias con un naufraxio e son como os inimigos máis chungos do xogo, que creo que incluso non sei se é unha zona que engadiron despois con DLC ou se está comezo, pero bueno, é como non é obligatorio nin xogala, en plan, se queres ir a esta praia ti sabrás. E logo disto, bueno, estos serían fases que normalmente o comezo, praias que temos o comezo, que polo xeral ben, salvo estes últimos casos que mal. Pero logo tamén temos eso, un pouco máis na filosofía que comentamos, nesa serie que se chanta un capítulo na praia polo medio, que é así máis para desconectar un pouco da trama. Lost non vale, non é o exemplo, pero bueno, outras series que eso, que se mete un capítulo máis das vacacións ou o que sexa. Hai algúns xogos que, por exemplo, RPGs que tamén fan isto. Entón, se queremos primeiro co Final, seguimos co Final, que nos levarían a donde? Pois no Final Fantasy VII chegamos a Costa del Sol, en español en versión original, que é un sitio pois moi de playa, é un pobo de playa super turístico, onde chegas nun momento nun barco e pois é como un momento de respiriño, un momento de relax, porque realmente ali pouco máis podes facer que mercar algunhas cousiñas, especialmente no Final Fantasy original, e encontrarte con un dos malos que está pasando tamén o seu rato de descanso na praia. Está tomando sol, cabata de científico, ollo, aí, cuidado. Entón, é un sitio pues, de parar, de tomar aire despois de vir dunhas fases bastante intensiñas, antes de meterte noutro momento tamén bastante potente do xogo, é aí un momento de respiriño. Incluso hai unha casiña que se aforras suficiente aí na túa vida do Final Fantasy sen gastar moito mercando materias estas cousas, podes mercar unha vila enorme, unha casiña de descanso aí para volver máis adiante para descansar con todo o equipo. Pois iso, Costa del Sol no Final Fantasy VII, nalgún Final tamén hai unha cousiña de praias e máis. E agora, creo, cando abrimos e quedes un poquinho melón do público, non sei se vos ocorre algunha praia destas. Estamos centrándonos en praias, non xogos que traten con praias noutro aspecto, que agora iremos despois con iso, mecánicas de videoxogo a praias, pero hai alguén se ocorre algunha praia por aí, mandolle aí a Eva, que aparte, fálanos desa outra praia se queres máis traumática do Final Death. Bueno, un aplauso a Eva Farto tamén, que te colaborado dos recunchos algunha vez e tamén que te desen rejugando o podcast. Agora se escoita. Agora? Vale. Agora sí. Se queres, empezo a falar do Final Fantasy X. Sí. Precisamente, é o primeiro Final Fantasy que está ambientado no asiático, porque anterior a ese todos os Final Fantasy estaban ambientados en épocas medievais, europeas, ou en outro tipo, máis ben tirando occidental, porque un xogo xaponés, e para eles a fantasía era o que está pois máis afastado deles, o que é máis exótico. Pero, sen embargo, unha vez que empezaron a medrar, deronse conta de que para os occidentais o exótico e a fantasía podía ser o que eles tiñan aí. Así que ambientaronse moitísimo nas illas do Pacífico, nos archipélagos do Pacífico, Tailandia, a mesma Okinawa, na que foron todos os xefazos a pasalo moi ben coa excusa de traballar. E vese moito no Final Fantasy X a temática das praias, porque para os asiáticos a praia está ligada á súa cultura, e tamén todo o que lle poden agradecer e todo o que lle poden temer ven do mar, os tifóns, os maremotos. A xente maiormente traballa de pescadora, entonces podes perder a vida no mar. Ten ese simbolismo Final Fantasy X de terlle medo e respeto á auga a través de ese pecado que ataca desde a auga, precisamente. É unha praia máis que quería comentar, ya deixando Final Fantasy aparte, que está moi de actualidade agora, Death Stranding. Ah, vale, pensei que ibas a outra. Logo che pregunto outra tamén. Death Stranding ten a famosa zona da praia na que imos ir recurrentemente moitas veces,
e que é un lugar que representa unha especie de limbo. Está o plano terrenal, no mundo real, hai un plano espiritual, que son cando topamos con esos entes fantasmagóricos, e está esa praia chamada, que se chama así a praia, é un limbo, cada un ten a súa propia praia, está cargado de simbolismo, porque Kojima e os pitillos ficticios nunca faltan, ese home sempre está... é un xenio, pero ten unha cabeza un pouco desordenada. Eso, cada persona ten a súa propia praia, e tamén incluso pode conectarse con recordos de outra xente a través de elas. É unha praia moi interesante na temática dos videoxogos. Que teño pendente teño pendente o Death Stranding, pero bueno, sí que houve máis xente tamén que deixou nos comentarios e máis, e quería preguntar que pasa no Expedition 33 se queres un bañador. Que necesario eran esos bañadores. Hai dous tipos de bañadores, Sí. Hai bañadores dourados e bañadores a rayas moi franceses. Sí, o comezo o terminar o prólogo de Expedition 33, o primeiro que imos salvar é unha praia, no? Que como case semella o desembarco de Normandía pola cantidade de acción destrozo de vidas que hai ao chegar ali. É tráxico como saen con todas as súas ganas de salvar o mundo de Lumière, desa primeira cidade, e chegan a unha praia en donde son prácticamente devastados todos. Non vou facer moito spoiler porque isto é do inicio do xogo, é o primeiro que vas topar en canto saias da cidade. E como esa praia é simbolismo de esa parte, de desembarco de Normandía, de esa loita, destrozo de vidas increíble. Tamén ese momento de ruptura de decir, pa que salín da casa? Pa que salín? Bueno, e logo tamén as outras que son máis desconectar cando hai esas misións de... As misións secundarias horribles cos yestrales. Eu diría que disfrutei moito esta a complicada, sabemos todos a que nos referimos, a que é para arriba. A de que te tiran auga desde arriba. Eu esa piqueime, saqueina en menos tempo igual do que moita xente... É a mellor das que hai, creo que son 5 minixogos, creo que é o mellor, o máis divertido, o menos frustrante, e ese está moi ben. Bueno, hai tamén outra que é como unha especie de voleibol, que ahora falaremos de voleibol en praia tamén. Bueno, graciña Seba, dai un aplauso. Alguén máis que comentar algo por aí? Deixe aí a Carlos. Se por aí alguén máis que comentar algo na praia, senón... Sí. Eu creo que sei quen és, pero bueno... Quen é? Eres como capitán. Sí, o capitán Gastón. Tiñas falado dun montón de praias, de momentos de inicio do xogo, entón, eu lembrome da praia no que comeza o Link's Awakening, Torombo Beach, por exemplo, e outra que comeza nunha praia porque hai un naufraxio é no Immortals Phoenix Rising. Nese xogo ti tamén comezas unha praia. E logo, falando de illas, tes o Wind Waker, que o Wind Waker tamén está cheo de illas, ou seja que hai praias por todas partes. O Sonic Advance 3 tamén comeza nunha praia. A medida que ides falando, eu ide lembrándome dunha cantidade de praias que hai por aí. Bueno, eso se trata un pouco tamén a xente que isto está grabado, que isto é un mensaxe para a xente do futuro. Os que estades vendo YouTube e demais, deixade comentaros tamén aí das vosas praias e demais, pero si é certo, o sea, o Sonic si que hai 12, 13 xogos mínimos que meten aí o tema das fases, das praias e demais, e Zeldas tamén eso, tamén hai algún comentario que veremos logo tamén do Breath of the Wild e demais, claro, si, ao final, sobre todo mundos máis abertos, pois, máis xa que unha praia non cha meta, pero bueno, algunha simboliza un pouco máis ou teñen ese matiz, como os que apuntaba aquí tamén Eva, as túas son máis a catastrofismo, tamén xirei. As escollas que fieches son un pouco máis eso, Death Stranding o Limbo, o outro Desembarco en Normandía, Medal of Honor, ves, ahora que falamos de Desembarco en Normandía, Medal of Honor tamén hai un que ten iso. O Outrun, que é máis tamén máis de disfrute. Sí, aquí hai xente que está dicindo sí que a cabeza, porque sei que comentou xa, e estamos coitando música do Outrun aquí ao comezo tamén. Bueno, graciñas, capitán. Non sei a que máis se anima, senón abrimos turno despois outra vez. Sí. Pois, boas. Ti te chamas Rafa. Hola, Rafa. De videoxogo.gal, tamén outras cousas. Nada, eu que ia a comentar das miñas praias así, a que me ven na cabeza, eu que son ben noviñe, a miña consola que é PS2,
é máis que praia, Mundo Praia, que é Pokitaru de Ratchet & Clank, o primeiro, claro, sí. que tamén logo está. Que ese planeta mola moito por o tema de que a parte da, bueno, todo o tema de plataformas de Ratchet & Clank e demais, ten tamén unha zona que é máis de, pois, de ir coa nave, como que, bueno, que ten bastante cousas, e tamén porque o mundo, como está dividido así como en illas, pois ti podes sumerxirte, conseguir pois cousas debaixo da auga, como, bueno, é un mundo como moito máis diferente ao que o resto do xogo, que ves, porque Pokitaru xa é bastante avanzado, o sea, non é non principio, senón que xa levas bastantes cousas, claro. Tamén o guai que ten é que hai unha zona onde ti podes conseguir como un casco que ti permite pois poder respirar infinito baixo a auga, así que podes logo de avanzar o xogo ir ali e demais, estar ali pois todo o rato que queiras. Sí. Respirar un infinito baixo de auga é unha farsa que os de Sonic non coñecemos, pero okay, que non. Trauma. Bueno, pues, gracias pola, ahora que citas dixeche Ratchet & Clank, e veume Jak and Daxter, porque cando non se ocorre un, se ocorre outro, e tamén Crash Bandicoot, por irnos tamén a icónicos de Sony e de PlayStation. Pero bueno, isto é un pouco praias. Logo se vos acorda unha máis por cousa que fagamos. Tampouco quero falar de todas, porque vai haber o trivial musical ao final do concurso, do programa, que tamén aí, pois hai unha que non se menciona, igual aparece aí. Vamos ahora con outra cousiña, vamos un concepto que é xa videoxogos que xiran en torno á praia. E aquí fixeste o mestrado, Lara. Sí, fixen aí unha investigación porque, como sempre, propos un tema e venche cousas á cabeza, pero despois non se che ven máis inspiración e digo, bueno, pois vou facer unha batida a ver que atopo por aí. Neste caso atopei un xogo dos 80 que saliu para Commodore, que é o Beachhead, que é un xogo de guerra no que o teu obxectivo é destruir un almacén de armas. En un momento dado tes que, bueno, primeiro chegas por mar, tes varias fases no que moves diferentes vehículos, barcos. Sí, iso negro e mar. Sí, imaginamos exacto, que é ¿no? época do Prestige e demais, pero en fin, va. Entonces empezas como con dúas fases navais, así nos que tes que aquí evadir o inimigo, despois derrotar pois uns inimigos que se achegan desde o mar e tal, e chegas á praia. E a praia tes que conquistala cun tanque ou pasar a través dela. Entón, pois nestes gráficos dos 80 que son tan especiais, e quedoume aí, dixe, non, teño que por esta referencia porque estamos todo pondo playas como moi bonitiñas todo, aquí hai que ir aos 80 e por playas de pixelón e que se vaya vendo un pouco. Sí, direi, se me veres que estou aquí manipulando un pouco raro o que estades vendo en pantalla, que estou caca no hit, porque isto ao mesmo é unha prancha de sartén. Se alguén que uns ovos, fritos aquí tamén no portátil. Ao mesmo, día espectacular hoxe, pero estas cousas está ben. Vamos con outros que son xogos que están asociados, deportes que están asociados á praia. Entón, creo que aquí teño primeiro unha imaxe, para non andar saltando, que é un xogo que tamén nos deixaron aí o comentario. Claro, saltemos Beach Sports, este non hai, lo falamos del, se queres. Un sería, por exemplo, o California Games, que non sei se tes o micro, Carlos, queres falar ti do California Games propiamente, que andabas con ele aí antes, xa nos contaste mellor de que vai, en de que isto probei. Xogo de finais dos 80. No, cando comentaches o de xogos de praia, o primeiro que me veo a cabeza foi o California Games. Recordo hai moitísimo que non xogo, era máis ou menos pequeno. Recordo porque era un xogo que xogara naquel PC de Amstrad PC 1512 de 4 cores, aquelas pantallas en CGA que tiñan solo 4 cores. A mí parecíame unha porquería aqueles PCs compradas cos Spectrum que tiñan 16. Sabes que son moi fan do Spectrum, tiña meu Spectrum de 16 cores, era con o que xogaba e tal. E cando xoguei nun PC e vin que só tiña 4 cores, dixen eu, isto non vale para nada. Bueno, pois o California Games é un xogo que recordo de xogar na dun veciño. Despois efectivamente tamén xoguei a versión Spectrum. Bueno, é un xogo que como está baseado en xogos de surf, de patinar polo paseo marítimo a carón da praia, a carón do mar, darlle unhas patadas a unha bolsa. Non sei exactamente se fai na praia ou non, pero desde logo todo o que ten é boca praia. Foi o primeiro xogo que me vou a cabeza tan pronto mencionaches que o programa iba
de praia. Sí, que os que estedes vendo a imaxe aquí atrás, esta non é a versión que xoga Joystick, esta ten moitas máis cores, creo que esta é de Commodore que temos aquí atrás, ou versións tamén para consolas de 8-bit e 16-bit. Non, é que dime, esta cousa é unha imaxe, só. Ás veces traballamos con imaxes fixas, sí. Perdón. Si vai a 0 frames por segundo este gameplay, nada, iso, tiña praia e demais. Creo que tamén depende das versións, algunhas metían máis xogos e demais. Había un que parecíame raro, que era cunha pelotiña pequeniña, xogar a dar toques, en plan ca rodilla, e se dabas o toque cruzando a perna dabache máis puntos, tal. Pero é un xogo que se xoga en California, parece ser, eu teño visto despois en sitios. Sí, pero é como dar toques, pero como é un proto Tony Hawk, pero sen monopatín. Só dándolle toques unha pelotiña, pero segundo a pose dache máis puntos. Outro que tamén chama verán, gracias Carlos, son os Windjammers, que eu creo que xente Windjammers para os 90, Windjammers 2 que hai un remake, iso que se fixo, bueno, remake, secuela, que ahora é todo un pouco así, secuelas que son casi como remakes, que é un xogo de campeonato de frisbee, que é un frisbee un pouco Pong, a nivel visual un pouco Pong, pero justificado en deporte de verán, que básicamente lanzaba un frisbee e colarle unha portería de detrás ao rival. Pasa que está un pouco xa así un pouco como hormonado gameplay de que tes personaxes con lanzamentos especiais que tienen con efectos tolos, un pouco así Son Goku. Frisbee con Son Goku sería un pouco o concepto para explicarlo claramente. E bueno, tamén un xogo así que está ambientado un concepto frisbee que asociamos á praia e logo tamén un escenario que propiamente está ambientado en praia propiamente. Vale, fálame do Big Beach Sports, ainda que non mostrar aquí apoio visual, xa te aviso. Pois é un xogo que saliu para Wii que son todo deportes que se fan na praia, pero de todo, fútbol americano, vólei, fútbol, petanca tamén, para se queres xogar máis relaxadiño. E a particularidade desa, son dos típicos xogos de deportes que salieron para Wii e todos son xogos que se xogan na praia, independentemente do deporte. Sí, que logo o Wii Sports Resort tamén creo que ten un pouco xogo a eso, porque eu creo que tamén hai máis cousa de refresco, tiña así que a cabeza tamén, a Wii non tiven. Volvéndonos a un dos deportes estrela de verán, porque leva a palabra praia nel, que é o vólei playa. Aquí tamén temos un traballo de campo. Aquí hai moitísimos xogos, moitísimos ao largo de todas as épocas prácticamente. Pois saliron un montón. Por exemplo, Kings of the Beach, que é dos 80, que son, pois eso, pois son xogos de vólei playa, non ten máis. Poden ter diferente tipo de gráficos según foi avanzando a época e tal, ou poden ter maior ou menor gusto según a época na que foron feitos. Quen quera entender que entenda. Eso. Pero a verdade é que hai un montón. Isto daría para un podcast por si solo, porque atopei, vamos, moitísimos. Se por citar algo máis, por exemplo, Beach Spikers, que estivo en GameCube e viña dunha recreativa de Sega, 2003, que a portada en concreto, pois, digamos que tiña un plano así un pouco raro. E logo tamén bueno, sí, vale. E hai outros máis que tampouco vamos citar máis porque igual salen tamén despois no trío musical e demais. E outra cousa moi de verán é coller a moto acuática e irnos ao... Espérate, se me carga. E que aparte isto creo que non me detecta nin os dedos ás veces. Do que está, aí está. O Wave Racer, que bueno, estamos poniendo, creo que eu coñecino polo primeiro que saíra en Nintendo 64, que ahora o tedes dentro do Switch Online Expansion Pack Plus Deluxe de verdade da boa. Tedelo para xogar na Nintendo 64 da Switch tal. Pero nace dun xogo de Game Boy, non do outro abogado, que era con vista cena e tal, e basicamente eso, carreiras con motos de auga. O que pasa que sí que en Nintendo 64 funcionaba un pouco como esa demo técnica de mira esta auga que ven luce, que tal, e había esas físicas da auga nas carreiras que tamén xogaban a súa función. A min, isto comentámoslo tamén co lanzamento do Siege 2, a min é un concepto de xogo que asocio ao lanzamento dunha consola que é un xogo de carreiras moi arcade. En este caso, pois igual se tiñas o Ridge Racer na Play 1, na Sega Saturn tiñas o Daytona USA, os distintas xogos depois, Nintendo 64 tivo este Wave Racer como así unha cousa un pouco distinta. Bueno, pues eso, que está para probar. Sí, ahora ven este de como se chama, o do club. Bueno, eu topei unha cousa por aí que me fixo moitísima gracia. Isto é, por se queres xogar os Sims na praia, pero é o Beach Club Simulator. É dicir, para que ti xestiones o teu chiringuito de praia, basicamente. Fíxome moita gracia. É un xogo moi sinxeliño, creo que estas son Steam. Vale, pero eso, é para que xestiones, amplíes un club de praia
bueno, despois o xogo vaise ampliando un pouco máis, pero fíxome moitísima gracia porque ao principio tes como unha parceliña e un chiringuito e tes que ir xestionando aí a xente que che ven o chiringo, espantar tiburóns cun pao, darlle cun pao aos pervertidos que veñen sacar fotos dos teus clientes, cousas polo estilo. Por suposto, xestionar o feedback dos teus clientes a través dunha app. En fin, fixe moitísima gracia este xogo e dixen, bueno, non todo vai ser acción e destrucción, aquí hai que por algo máis para ver como funciona o xogo. Vale, vamos a esa que nos deixaron a xente por redes sociais en @recunchogamer no Instagram, que deixaronos un feixe deles. Entón, imos facelos un pouco de mostrarlo por ir contando. Se vos acorda alguna cousa máis, pois tamén o vemos. Deixen comentar que sí, correcto, toca darlle agora a isto. Está claro, estamos vendo aquí o gameplay que andan, creo que sacando a area, poñendo a area así en orde e demais. Buscando tesouros e limpando a basura da praia. Sí. Bueno, vou poñer o xembran así galloso porque al final isto quedounos así como... Aí está cargando, creo. Bueno, citámonos por aquí xa o Wave Race, dixéronos, Lorena Amigo tamén digo Wave Race 64, tamén nos di o Treasure Cove Trove, a cova do tesouro que atopas, que atrobes, do Baño Kazooie, que non se podía saber, que voy a comentar, efectivamente, outras plataformas dos 90 que ten por aí. Temos a No es mi vieja yegua gris, que dio Beach Life, o seu musicote de banda sonora que é moito buen día. Beach Life está desvendendo aí imaxe que era como un especie tamén de Age of Empires de praias, por resumirlo rápido. Se llama ben de xestión, igual un máis un ticún destes. E tamén nos di por aí Steph 81 as Illas do Destino do Kingdom Hearts, que xa comentamos antes. Dinos por aquí Loise Freud. Fuá. Oye, a mí isto chamou a atención. No Carmageddon 1 era un dos meus espazos favoritos para non os coitedes, rapazada, para robar peña. Tamén destaco a praia na que chegas ao Monkey Island no primeiro da saga e coñeces a Herman Throt. Quen é Herman Throt? Te acordaste do Monkey Island? Ahora mismo pilla. Vale, bueno. E logo no É o vello, sí. Sí, o vello do... É verdad, sí. Pois eso, destaca na praia onde coñeces a Herman Throt e tamén no terceiro Monkey, a praia na que hai un fulano deitado tomando sol e o que tes que axudar co seu moreno. Isto non sei se temos máis info, pero bueno, queda aquí a mención. Máis xogos, dinos aquí Loise Freud tamén, outro moi de verán e temática de praia, o Man Eater, onde es un tiburón e serve de acompañamento o Eco de Dolphin, supoño. Na imaxe estás vendo Eco de Dolphin, o Man Eater, por que non tengo concepto, pero basicamente sí, vas con tiburón, unha cosa así, é como tiburón, concepto de tiburón de Spielberg, mezclado con enerxía de Fast and Furious. Sí, un pouco o concepto tamén. Bueno, estamos aquí, aí ven o Man Eater, que estamos aí co vento. Seguimos con máis comentarios. Tienes por aquí do demo, da ciñas aquí, a xente está aquí co cartel, do demo fainos mencións de xogos de Play 5, por exemplo a praia do Astros Playroom, que de feito ten un boss aí que creo que é un polvo, e demais, o sea, moi corriño o Astros Playroom. E logo tamén as pequenas illas tropicais do Forbidden West, que Forbidden West a verdade que non o xoguei, teño aí pendente, pero sí que, por exemplo, a parte de sumerxirte demais visualmente, eu creo que dos xogos máis bonitos a día de hoxe na nivel de parte gráfica que iso. E logo, Capitán Gastón dicíanos o Lurie Lynch Beach do Breath of the Wild, e aí temos unha imaxe deste. Bueno, mini inciso, provei o do Breath of the Wild e demais na Switch 2, notas, é outra cousa, xogas outra cousa o xogo. O do GPS é curioso, porque ás veces mandache por un barranco e dis, a ver, igual non por aí non. Pois como Google. Efectivamente. Bueno, xa nos fixo aí a charlate antes das praias, pero bueno, un pouco xa resume o que comentou. E logo Marc Casac, que está chamando aquí o rebote a ti, Lara, di Okinawa no Yakuza 3, que ten ese estilo dos 2000s que comentábamos tamén, tan maravilloso. Sí, no Yakuza, pois ao final xogas normalmente nestas cidades monstro de Xapón, e Okinawa, pois de repente é unha ruptura bastante importante, e onde ten o protagonista pois un orfanato e está nas aforas dunha cidade e diante dunha praia. Co cal é como unha ruptura cos outros escenarios, ata o protagonista que sempre vai co mesmo traxe, leva unha camisa playera para marcar aquí que está de descanso. É a zona na que se pesca tamén no xogo, no que hai un minixogo de pesca, é a que se fan pequenas misións secundarias por aí que
están relacionadas ca historia, pero normalmente é unha zona como moi de ruptura, moi de calma, cas cidades enormes e moi densas que solen aparecer no Yakuza. Que obviamente tienes os minixogos de pesca. Poderíamos facer un programa entero de minixogos de pesca. Efectivamente, Recuncho Gamer Podcast número 48, que capite xogos de pesca. Embarcamos aí, o link na descripción tamén. Vamos con máis respostas que nos deixaste no Instagram. Dinos por aquí Paun Torres as praias de Mykonos no Assassin's Creed Odyssey, ou seja, xogo dos de Assassin's Creed ambientado en Grecia clásica, antigua Grecia. É verdade, facendo inciso, o Assassin's Creed 4 Black Flag no Caribe, pois tamén hai praias estupendas por ali. Tes o barco tamén para irte unha outra. Dinos por aquí Argalindo, pois eu vou dicir a praia na que comezas no MMORPG en New World, que é esa imaxe que te das aí á dereita, é un dos MMORPG, creo que de Amazon en concreto. E logo dinos tamén a Aaron Rdai, a praia do Hantaro Rompecorazóns de Game Boy Advance, que te delos aí tamén, pois eso, tamén hai os Hantaros co flotador para antes de meterse na auga. Vamos con, mira, seguindo un pouco, que me saltei aquí, con Ana Oboal, compañera tamén do podcast, dino as praias do Death Stranding, pois aí tamén esa imaxe que rememora. E Juan Frustrante, dinos o Medal of Honor Halide Assault, a praia de Omaha, que non sei se é tan tráxica como a do desembarco en Normandía, pero sendo Medal of Honor non creo que sexa para xogar o voleibol. E logo tas Rex, nos comentantes por aí, o Outrun de 1986, que innovou en moitas cousas e empezaba nunha praia con musicote que estivemos coitando ahora ao principio. Ahora creo que estamos co Mario Sunshine, sí. E vamos, creo que xa con as últimas respostas. Óscar Sanjo 23 tamén coincidiu con nos en mencionar a B-Side, a praia agradable do Final Fantasy X. Tamén comentaba antes os California Games, que xa comentou antes a historia. E tamén Wolf dinos o Kingdom Hearts. Creo que estamos xa das últimas, penúltimas. David Stecan dinos o Garden Beach, Garlon Beach en Block da Super Nintendo, que isto é un xogo de plataformas protagonizado por un becho así como vermello. Logo tamén temos a Brainstorm Beach de Curse of Monkey Island. Curse é o 2, é o 3. Poñe de números, que vos costa. Por menos ata o 3, logo xa desinventas. E logo por falar de algo máis novos, as distintas, que comentamos antes, praias gestrais do Claroscuro Expedition, que era estas zonas de así un pouco de parkour ou varios minixogos para conseguir versións de bañadores. Eric Scouts tamén coincide con Capitán, mencionando Link's Awakening. E por último, xa estas foron xente que me respondeu directamente por privado, porque non sei. Dino Ramón Méndez, a praia na que está Sonic a tomar o sol no Soleil, que isto, pois un dos cameos que tiña Sonic en shows que non fosen Sonic era neste RPG de Mega Drive, o Soleil, que era un pouco seguindo a estela do Zelda, o Link to the Past, que era do Super Nintendo, pois eso, un xogo de acción RPG con vista cenital. E pois nunha das praias estaba aí Sonic, e che dicía algo así como non me toques, que queimo. Sí, Sonic tan gracioso como sempre. Logo temos tamén por aquí, vou ampliar, que teño aquí isto tamaño pequeno. Vale, non amplía. Bueno, pois vou facer aquí un modo galloso, xírome. Tío, lelo mellor. Lara, non. Sí. O Dark Merida en dos Kingdom Hearts, dai a ti. De serme perdidos. Non hai sol, non molesta a vista e non produce cancro de pel, a pouca xente, tranquilidade, e podes bañarte no mar da escuridade e a praia de area non de pedras. Vale, e que máis nos din por aí? Pois Antonio Acupa Beach do Super Mario Kart. Bueno, casi todos Mario Kart deben ter praia. No Mario Kart World tamén confirmamos. E leo a Short Hike, que é un xogo indie moi bonitiño, no que xogas con paxariño. Tamén ten entornos moi chulos. Pío, paxariño. Bueno, pois ata aquí, non sei se alguén se acordou algún xogo máis ou quero comentar algún videoxogo máis por aí. O Crysis. A ver, hai micro por aí, lanzamos de micro, última ronda de público. Estamos falando de praias ou mecánicas relacionadas con deportes que se practican na praia ou que nos levan a ese mundo praia. O Crysis. O Crysis comeza nunha praia que a tiros. Unha praia a tiros. Tamén traumática. Unha praia traumática tamén. Bueno, pois ata aquí o que son as praias en videoxogos a nivel visual e sensorial. E imos pechar o podcast tamén para acordarnos tamén dos sons que estamos acordando por aquí. Sí, bueno, esta non é, a melodía non é de praia porque é o tema principal do Zelda, pero está así un pouco de que tráeme aquí xa o refresco, non?
Bueno, pois vamos montar un trivial, a ver como sai a cousa. Vou poñer primeiro por aquí. Sacade os que teñades móviles. Creo que non imos sumar 40 persoas, entón vou usar... Perdón, que pecho o micro, sí. Vamos aquí a poñer opción... para se podes meterte tilar así, me axudas a ler as preguntas. Ahora vos comparto aí. Hai que meterse na páxina de Kahoot e o código 592987. Senón agora poñemos o QR, pero igual aquí na pantalla máis. Senón eso, poñer Kahoot código e agora vos digo os números con calma. E mentres aproveito, agora vou compartir aí. Agora vai, creo que está aí en pantalla. Sí. 592 987. Espera, porque dixen de memoria. Sí, 592 987. Por se alguén está aí no fondo quer apuntarse agora, sorteamos non, gañádelos cos vosos méritos. 3 chaves para xogos de Steam. A saber, podes escoller, o sea, quen quede primeiro escolle primeiro, quen quede segundo escolle segundo, terceiro que lle toque. Xogos para Steam como son o Trek to Yomi, xogo aumentado aí bueno, sí, historia xaponesa, samurais e demais. Temos, por seguir xa un pouco pola temática, Yakuza 4 Remastered, porque sempre é mellor pola cuarta parte empezar, porque se a cuarta está ben, o resto xa seguides. E tamén, por se perdes unha cousinha un pouco máis relax, máis zen, un xogo indie moi chulo que se chama Unpacking. Entón, estes tres xogos son os que temos aquí para os que participedes no trivial musical. E tedes na pantalla o QR, se non me lo pilla, que igual non, pois tedes que buscar aí Kahoot código e meter o código que aparece en pantalla, que é o 592 987. Maldita sexa porque me memorizo as cousas en mirar para a pantalla. Dixo no ben, non? Teño problema cos números, en fin. Son 10 cancións relacionadas con fases de praia ou con toque verán. E escoitaredes un pouco da canción e a resposta, basicamente, será dicir cal é o xogo ao que pertence. No enunciado da pregunta, en algún momento, lanzaremos algunha pista tamén. Pois esta é a primeira fase de un tal, pero bueno, quedavos que se vos escoitas a canción xa sabedes que xogo é, e de aí son non leada esa pregunta e da resposta, se non demais. Como ides por aí, estades entrando ou non? Temos aí xente. Falta alguén por aí que queira entrar? Levantade man se queredes. Ti estás, Lara? Vale, como te chamas ti? L, chamas L. Vou ir pechando aquí a música do Spotify. Dios, queima isto, o táctil. No, o táctil teño... Creo que ahora se vou facer o paso ao control non teño pegada a tilar. Vale, teño que lanzar as músicas desde aquí. Vou facer aquí un simulacro para min para saber onde lanza aquí o... Vale, non aparece en pantalla a pista, iso é un detalle importante. Hai máis que falte por apuntarse ao trivial. Mans aí aperta. Estades todos ok? Falta unha persoa aí, vale. Está aí xente de Lua Gaming, que tamén ustedes aquí hoxe no Rianxo Gaming. Lembramos tamén que este podcast hoxe témolo gracias a xentiña de Fibra Rianxo, tedelos en fibrarianxo.com. Se estás escoitando ahora mesmo aquí, tedes aí ese posto con lona blanca aí que tamén podes consultar, e xa sabedes que tedes aí móviles, accesorios e fibra rianxeira, mellor atención tamén personalizada para toda a contorna de Rianxo e máis alá. Correcto, temos aquí as cousas sonando. Creo que estades todas, xente, sí. Estamos ok, a xente que falta por aí, todo ok, pulgar para arriba aí. Sí. Vamos. Digamos que, mira, vou vos contar unha intrahistoria mentras. O trivial timamos que facer en 3 plataformas distintas porque na anterior decidiu que en algúns móviles traducía automáticamente os títulos. E logo vos direi como traducía algún deles, entón, o sea, títulos en inglés traducidos a castelán e dis, que? Dis, pensaste unha resposta que non é, era. Pois mira, temos aquí, a ver, canta xente temos? 14 persoas temos aí. E a mecánica é iso. Vamos deixar escoitar un pouquiño. Dime aí no móvil como hai as cousas. Nada, vamos a aparecer en pantalla 4 opcións. Sempre son 4 opcións e unha delas é a correcta. É a canción que está sonando. Así que imos ca primeira, que sona tal que... Joder, como queimo portátil. Vou ir con lupas, perdón. Comeza así. Vale. Esto soa pode levarnos unha época. Comezamos nada, a primeira pregunta é
3, 2, 1... A que xogo pertence esta música da primeira fase? Pode ser o Pong, pode ser Wario Land, o Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge ou o Elden Ring. Ten pinta de Elden Ring isto, un poquinho, non? Tío, como ves? Eu creo que vou marcar Elden Ring. Sí, todo isto que máis rápido marque, que non o dixen, máis puntos leva. Creo que o máximo son 1000 e o menos son 0. Se tedes dúbida, só estou pensando nas seguintes, deixad escoitar un poquinho porque pode que arranque un pouco a melodía que vos dá unha pista por aí demais. Tedes 10 segundos para cada unha, 30 segundos para cada unha. Porque así temos máis temazo e escoitamos un poquinho máis. Sabía de esta todo, esta de la clara, sí? Máis ou menos, por aí un sí. Efectivamente era o Wario Land da NES, do que nos falou antes xa Lara. É o que son ao principio, non? Sí, ao principio non máis empeza o xogo, aí vas. Este é a primeira canción. Moi ben, bueno, pois de momento houve 10 acertos, bueno, pois vamos a seguir para diante. Non sei ni onde se pode mirar quen vai de primeiro todo isto, así que fiadevos de vos mesmos, como vai poñendo aí. Es que isto, o de andar cambiando a plataforma, en fin. Vamos co segundo tema, vamos aí. Este é un pouco máis refinado. Veña, pois vamos ca pregunta que... Perdón, estamos vendo aquí os puntos. En que xogo sona isto? En Adventure Island, Resident Evil 4, Donkey Kong Country Returns ou Yakuza Gaiden, The Man Who Went to the Beach. Creo que a pista empezou xa bastante ao principio, así é máis resultado, tiene aí que a cabeza que sí, alguna xente. Isto son nunha praia, son nunha atardecer, Sunset Beach creo que se chama. Se atardecer é unha praia, Sunset Beach. Isto aquí non hai misterios. E xa está, xa foi todo. Efectivamente era Donkey Kong Country porque entrou aí a melodía clásica do Donkey Kong Country básico da NES. Moi ben, pois hai bastantes acertos. Vamos repasar puntuacións. Temos a Capitán Gastón en cabeza, seguido de Saúl, Neke Rafa creo que está aí, non me dá cabeza hoxe tal. Sí. Pero bueno, non desesperedes, ante a dúbida, agardad un pouquiño porque vai haber tempo porque falledes todos. Veña, vamos con outro tema, que estos son todos xogos nos que hai está o mar presente, pero concretamente isto sona en... Pode ser o Monkey Island, pode ser o Shenmue, pode ser o Thunder Force 4 ou pode ser o FIFA Beach Soccer. É moi relaxante este tema, así moi tropical. Sí, logo explicaremos unha das opcións que non é porque está aí. Ainda que ten mar tamén, entón nos vale. Pois, mira, unha serie de xentes que se foi ao Shenmue, e efectivamente, hai un tema no Shenmue que se parece moito, pero era o Monkey Island. Creo que é a versión da Special Edition, porque igual sona un poquinho con máis calidade, pero era o Monkey Island 1 Special Edition. E isto, de onde sonaba esta cousa, Lara? Se mal non recordo, é unha das cancións dunha das praias que sonaba ao principio de todo o show. E si, cando puxemos, Iago inmediatamente fixo a asociación. Si, de Shenmue, porque na casa de Río Hazuki é o mismo, pero como alguna nota de escala máis xaponesa por aí, explicado rápido, pero sí. Vamos co número 4, no, espérate. Vamos ver como ides. Hoy hai un movimento. Lembrade que os 3 primeiros levan premios e que é importante aí agarrarse tamén hasta o terceiro posto. O momento sigue Capitán Gastón ben, pero bueno, hai varias xente que mantén a racha de todo acertos. Vamos co número 4, que nos leva a augas, eu creo que máis claras, máis calmadas. Hai un verso que dixo, xa te calé. Pode ser Animal Crossing New Horizons, Spyro the Dragon, Final Fantasy X ou o Britney's Dance Beat. Porque ningún podcast sen lembrar que existe o Britney's Dance Beat, por favor. Faltan os dinosaurios aquí. Augas claras, isto que transmite este tema, que pode ser do Animal Crossing New Horizons, oi que ven esta brisa ahora, Spyro the Dragon,
Final Fantasy X ou Britney's Dance Beat. Oh baby, baby. Oh baby, baby. Eu creo que Britney's Dance Beat. Pois bueno, esta... Ollo, sí que é certo que... Ves como era malababa que puxiste a acción túa? Porque Lara dixo, vas poñer Animal Crossing. Aí foche des moitos. Era o Final Fantasy X dunha praia que xa levamos mencionado, que era Deviside. Por exemplo, Eva Farto dixo, sí, xa sei calé. Claro, despois da tese que se non a sabes, quítache o carné do Final Fantasy X. Pois efectivamente... Final Fantasy X. Vamos a ver se houve cambios, que aquí houve máis fallos. Pois sí, mira, hai só dúas persoas que manteñen a racha. Eva e Rebel Gaming, pero bueno, sigue aí o terceiro, cuarto, quinto posto, está todo moi apretado, así que non desistades, lembrade que son 10. Imos polo número 5, que isto facía broma, lembra un pouco anuncio destes de compresas e demais, pero bueno, logo xa me decides despois des 90. É moi dos 90, sí. Este tema popeiro fresquiño é o tema principal de o Dead or Alive Extreme Volleyball, do Sonic Adventure, do Final Fantasy X2 ou do Tetris de Game Boy. Eu vexo-me xogando ao Tetris coitando Sí. isto, Vexo caras a máis confusión igual nesta. Sí, é que está de maldade, Que usted non me acordaba desta canción, que eu esta tiña comprada na tenda esa que se chamaba Emule, no Emule. Ya esta tiña pillada naquela época. Pois era o outro destes xogos de voleibol que, en fin... Que existen. Sí, Dead or Alive Extreme Volleyball existen 5, creo, que digo Demasiados, sí. Bueno, pois eso, Dead or Non Alive, era moito. que era un xogo de loita que pintaba ben hasta que se convertiu nun xogo de vender pezas de traxes de bikini e despois tamén tivo xa directamente xogos de voleibol. E non era Sonic Adventure. Eu entendo que sabedes que eu coxeo moito de Sonic, pero non pensedes que porque sesión trivial vai caer unha de Sonic, o sea que non quedar todo por seguro. Vamos ver como foron os resultados. Bueno, pois mira, mantense Eva co carracha, pero bueno, houve aquí xa máis axustes en terceira, cuarta, quinta posición, así que nada, bueno, seguro que ha estado sexto aí, pero estou aí xa, moi ben. Vamos polo primeiro, o número 6. Este é un tema que cheira a praia e a cupa, pero a cal. Concretamente, a cal época vosona. Pode ser o Super Mario Kart da Super Nintendo, o Mario Kart Wii, Mario Kart 8 Deluxe ou Mario Kart World. Sí que esta melodía sona en varios dos que aparece aí, pero esta versión concreto... Igual con este tamén tuvemos mala baba, Bueno, hai unha persoa que leva unha camiseta do Mario Kart, que como non o saiba tamén lle van quitar o carné ou a camiseta directamente. Que claro, cando vin antes digo, bueno, esta vaina, a ver, tal. Está xa resolto, tío, avísame cando este resolto que non vexo aí. Vale, pois efectivamente, a xente foi xa Wii, era original, era o de Super Nintendo. A min sí que o chip de son da Super Nintendo me é así particular, pero bueno, igual non todo o mundo ten pillado. Non todo o mundo ten pillado, non. Estos son os debates da reunión de guión. Sí, houve reunión de guión, o sea, non reparamos en gastos neste programa. Vamos ver como foi a cousa. Pois mira, Eva aí pinchou en Nintendo, pero bueno, mantense pola rapidez no resto de respostas, e Rebel Gamez recupera por aí, e Miquel empeza xa aí a asociar a Capitán Gastón. Quedan 4. Quedan 4, veña. Vamos, isto, que temazo. Veña, vamos para arriba. Vamos arriba. Con este tema podes sentir a raiola do sol, porque como se chama a canción en inglés, que é unha canción que sona no Sailor Moon Beach Party, no Taiko no Tatsujin, no Sonic R ou no Doom 3. No Doom 3. No Doom 3, aí están dicindo a xente que sí, Doom 3, sí. Igual é despiste, realmente o Doom 2. Pois xa respondechedes todos, era o Sonic R, agora sí que era de Sonic cando tocaba.
Xogo de Sonic tipo karts, bueno, era de carreiras de Saturn, o mellor que fixeron Saturn de Sonic, non lle sepa máis, pero é unha das bandas sonoras a nivel de porcentaxe de temazos máis alta que hai no mundo do videoxogo, non hai discusión, xa está. Hasta John está de acordo comigo nisto. Temazo neste caso videoxogo europeo, música de Richard Jacques, cantado por TJ Davis. Aquí está Sonicpedia na cabeza. Pois vamos ver como vos deixaron de puntos. Non vou para a canción. Este é un tema que cando teño un día malo poño pola mañá e logo turademos o resto do día como se comese 4 bolsas de azúcar puro. Eva mantense aí, Capitán Gastón remoi un pouquiño, foi máis rápido e sigo segunda posición, Miquel tamén. Bueno, tades aí. Logo admitió lista de esta presenta a ti, porque sei que che gustou. Aparte esta escollichela a ti. Sí, non me acordo. Porque, bueno, sí, de claro, dos opcións sí, e ti que esta. Venga, vamos. A onde nos leva isto? Cales son as opcións? Esta canción sona unha praia que chove, como aquí en Galicia, e as opcións que temos son o Tekken 3, o Streets of Rage, o Contra ou o Xesús de Redondela, xogazo da era. Eu esta, mentras defendes a pesca tradicional, claramente deixaría. Perdón, que me está roubando Yuzo Koshiro os pasos. Ui, Yuzo Koshiro, vale. Pista así de pasos que vai máis tarde. Efectivamente, bueno, bastante ben, 8 xente aí acertando. Era Street for Rage. Por esta pregunta tiven que cambiar o trivia porque na outra decía Calles de Furia. No, Street for Rage. Escollimos entre un ou dous. Era dificulta engadida, non quixeches polo, pero... No, porque isto é normal. Isto son a terceira fase do Street for Rage 1. É unha praia que efectivamente cada pouco chove un pouquiño. Entón, bueno, pois Yuzo Koshiro, lenda, que aparte saca videoxogo a final deste mes, o Ercion, que é un shooter de matamarcianos clásico, que vades ter en Steam e demais, pero que aparte vais logo poderse xogar en Mega Drive. O sea, vais a ir versión cartucho Mega Drive, o sea que siguen sacando cousiñas para consolas clásicas que da gloria. Música Yuzo Koshiro, para min, dos compositores máis influentes no mundo do videoxogo, xunto a Yoko Shimomura ou Nobuo Uematsu. Quédanos dúas. Xa rematamos como van as puntuacións. Pois Eva sigue aí imbatible. Bella. Ben, Eva. Seguido por Capitán Gastón, Rebel Game, Miquel e Luis. Luis, bueno, pois lembra isto, con que fallo unha nunha destas, aparte das dúas que veñen, bueno, depende. Hai fomos malos. A última sí que ou se pilla ou se duda. Bueno, pero vamos primeiro que a penúltima, que tamén moi relaxante, moi de coller o pareo, irnos poñer o bañador. Perdón. Pille bañador e descansa un pouco con este ritmo que podemos escoitar no Samba de Amigo, Mass Effect, Pokémon Vermello ou Final Fantasy VII Rebirth. A principio a xente era esta sei Natal, ahora está en plan. Está como tapándose máis xa, que non se pode do lado. Eu esta tiña no coche, quitei no CD esta semana, pero esta tiña no coche porque viña ca edición deluxe un CD con cas pistas. Pois xa está todo o mundo moi ben, é do Final Fantasy VII Rebirth, sí, a canción de Costa do Sol. Sí, que é a mesma melodía que aparece no Final Fantasy original, que falamos del antes, pero bueno, así por despistar un pouquiño, na versión do Rebirth, que aparte estás tío xogando, non falades spoilers, por favor, que está no capítulo está chegando a Gold Saucer ainda, a Corel ainda de chea. Xusto acabo de sair de Costa do Sol, de relaxarme. Pois nada, pois é unha pouca versión de o que sonaba comida e macarrónico un pouquiño da versión original de PlayStation, pois esta versión xa con sandunguero e tal. Fáltanos unha pregunta e vamos ver como está a clasificación, porque aquí xógase todo. Pois Eva sigue aí en cabeza. Mira, direi que Eva está xa podio, leva premio. Veremos se a primeira que escolle, porque ainda lle pode rascar aí. Non, de feito está matemáticamente primeira, o sea, vamos xogar polo podio, xa primeiro aplauso aí para Eva, que nada mal, moi ben. Xa primeira. E agora na segunda, terceira posición ten bastante vantaxe Capitán Gastón, pero se falla aínda hai dúas persoas que lle poden aí facer o lío, así que moita rapidez sobre todo o resto, e o terceiro posto aínda pode estar máis disputado, non teños puntuacións máis para baixo, pero pode estar máis disputado, así que moito ánimo, imos ca última, que nos vai levar
Que tensión, Mira, hasta hai unha paloma que cruza polo medio, como se fose unha peli John Woo isto, Veña, vamos. Vamos para aí. Este tema aparece nun xogo nunha zona de piratas do Crash Bandicoot, Banjo-Kazooie, Zelda Link's Awakening ou Rianxo Gaming The Game. Isto é do Crash Bandicoot, Banjo-Kazooie, Zelda Link's Awakening ou Rianxo Gaming The Game. Eva está dicindo, menos mal que esta non me toca ahora para decidir porque... Sí, vale. Era o Banjo-Kazooie, mira, pero bastante ben, Sí, a verdade que sí, Non sei se a pista de piratas axudou ou porque o Crash Bandicoot tamén se dame dudas. Sí. Se non tal. Pero efectivamente no Bandicoot creo que non hai tanto pirata, por non non tal. Efectivamente era segundo mundo así que explorar do Banjo-Kazooie, así que moi ben, a xente acertaches e vamos resolver o premio. Vamos a ver o trivia como quedan os postos aí. En terceira posición, Revil Gamez, aplauso aí, 7.793 puntos. Capitán Gastón Mantivos en O2. En primeira posición, reafirmadísima, 8,3 de 10. Eva, moi ben. Moi ben. Foi pleno. Parabéns. Menos unha. Buah. Sí. No Sonic R. No. Mario Kart, bueno. Logo la des. Pois nada, logo falamos con vos e miramos que caixos quedes cada un para non ocupar que máis tempo. E ata aquí o trivial de Recuncho Gamer de hoxe. Así que graciñas a todos por participar e tamén graciñas a xente de Rianxo Gaming. Nada, vamos ir pechando. Vamos poñer aquí a música de pechar, hoxe así un pouco máis melancólica. Isto é a música para pechar o Outrun, cando poñes o nome, todo isto, que sonaban como as ondas tamén. Isto é Recuncho ASMR hoxe. E nada, graciñas a xente que estevedes hoxe aquí na Praza Castelao de Rianxo. Graciñas á organización de Rianxo Gaming por contar connosco para este episodio de verán de Recuncho Gamer. Lembrade que tedes máis actividades ao longo do día, como torneos de Mario Kart, de Smash e máis cousiñas. Tedes aí postos de Faneca Gaming, de Lua, de Xanela, de Fibra Rianxo, que tamén lle agradecemos que fixesen posible o programa de hoxe aquí. Xa sabedes que tedes fibra de móvil confianza na súa tenda que tedes en Rúa de Abaixo, número 34. Tamén máis información en fibrarianxo.com. Tamén podes consultar aquí na descripción do vídeos que estedes vendo o podcast en diferido. Nada, agradeceros a toda a xente que estedes aquí toda esta maña con o noso Recuncho Gamer. Lembrade que temos xa podcast 104, así que tedes, se vos gustou a experiencia, tedes podcast de todo, como por exemplo o de pescas, que os encomendo por aí, e máis vídeos no YouTube, e podedes seguirnos en @recunchogamer, porque volveremos a tempada que ven tamén con estas preguntas e outros temas sobre videoxogos. Así que vou facer como se isto fose radio, que acaban cando acaba a sintonía, así que nada máis, moitas grazas. Graciñas, Lara. Graciñas por traerme, graciñas a vos por asistir. E nada, agora vamos a que nos metan a tunda no Mario Kart. Veña, hasta logo, chao.